Os actos Castelao botaron a andar coa apertura da mostra do Premio Jesús Núñez de Gravado. A exposición pode visitarse no Auditorio Rianxeiro. Esta mañá inaugurouse unha nova edición dos actos Castelao. O Auditorio Rianxeiro foi o escenario no que se deu inicio a este proxecto cultural neste 2024 coa mostra da 17º Premio Jesús Núñez de Gravado impulsado pola Deputación da Coruña. Bueno, é unha exposición bastante variada, bastante no seu, é unha exposición bastante lineal, ten bastante o que é trazos de línea de arte gravado, bueno, están bastante con non moito colorido, máis ben basado en trazos blancos e negros, aínda que hai algunha obra que é un pouquiño máis inspirada en colores tipo magenta. Os actos Castelao contan con numerosas propostas culturais que encherán a xenda de Rianxo esta fin de semana e a vindeira. Temos o próximo venres un relatorio a cargo de Xoán, temos o próximo sábado un coloquio a cargo do presidente da Fundación Castelao, e despois temos no vindeiro fin de semana temos a presentación dun libro, neste caso dun autor rianxeiro, e remata co que dicía ao principio, cunha ofrenda floral o próximo sábado 27, que daríamos remate a estes actos Castelao. Unha iniciativa que naceu e se prolonga no tempo para homenaxear e recordar a figura de Alfonso Daniel Rodríguez Castelao. O mes de xaneiro é un mes moi vinculado tanto a Castelao doblemente polo nacemento, polo falecemento, entonces xa dende hai uns anos, dende o Concello, destínase o que é o mes de xaneiro como o mes idóneo para os propios actos Castelao. É verdade que vimos do Nadal e nos atropella un pouquiño, pero bueno, xa é de ano tras ano que en xaneiro damos o que é comezo, por dicirlo así, ao ano, ao curso, cos actos Castelao. Este venres terá lugar a segunda actividade vencellada a estes actos Castelao. Será o relatorio Castelao Artista Gráfico, que correrá a cargo de Xoán Pastor e se desenvolverá a partir das 8:30 da tarde no Salón de Actos do Auditorio de Rianxo.